O Pleno de Noia aprobou onte os orzamentos para 2026, unhas contas de máis de 14,7 millóns de euros que priorizan os servizos básicos e que xeraron debate entre os grupos municipais. Con contas que ascenden a máis de 14,7 millóns de euros, medio millón máis que no último exercicio, e que poñen o foco na racionalización do gasto e na prioridade dos servizos básicos. O acordo foi presentado no Salón de Plenos coa presenza dos representantes do goberno local e os partidos de oposición. O primeiro en intervir foi o voceiro do BNG, Ricardo Suárez, quen definiu estas contas como o acordo da auga polo forte investimento en saneamento e abastecemento. Pode sonar grandilocuente, pero a nos gusta-nos chamar a este acordo o acordo da auga. A posición do BNG valeu para que haxa hoxe máis de 600.000 euros dedicados, 600.000 euros de fondos propios, algo que quero remarcar, que son fondos propios municipais. Isto non quere dicir que non se podan, esperemos, que se poden complementar coa chega de outras administracións, pero neste caso estamos a falar de 600.000 euros de fondos propios dedicados a saneamento, 480.000 euros, e a subministración de auga, 127.000 euros. Así mesmo, o Partido Popular non se mostrou tan a favor. Aseguran que este orzamento conta cunha cifra de inversións inferiores ao anterior documento, respectivamente 1,3 millóns de euros, o que representa, segundo eles, unha caída do 60%. Critican ademais a falta de accións importantes e subas de taxas. Supón unha reducción de máis de 1.300.000 euros as inversións para os veciños e veciñas de Noia con respecto ao anterior documento. Representa unha caída do 60% da inversión con respecto ao anterior orzamento aprobado por parte do anterior goberno. E non se contemplan cuantías para proxectos estratégicos como o Centro de Día para Maiores da Chaínza, que estaba nun avanzado estado de tramitación no seu proxecto e na documentación correspondente, nin tampouco actuacións a desenvolver en determinados centros educativos da localidade en colaboración con outras administracións como se ten feito anteriormente. Na súa resposta, o alcalde de Noia, Francisco Pérez, alegou que a porcentaxe do anterior documento era moi parecido ao actual, defendendo así a totalidade dos orzamentos presentados para este 2026. Vostede di que o noso orzamento é do 6%. Sabes de canto era o seu? Perdeu tempo calculando de canto era o seu? Do 8%. Do 8%. 1.600.000. Pero se temos en conta ademais, se temos en conta as obras que estaban orzamentadas, pero que non se executaron, porque non se executaron, ronda o 6%. Entón non sei de que nos acusa a nós de que teñamos un porcentaxe de inversión do 6%. Eso por un lado. Por outro lado, nós nunca nos dedicamos a ir por detrás das institucións a boicotear as inversións que a vostedes lle puderan facer en ningún campo, nin na Diputación, nin ningún sitio. En calquer caso, calquer inversión que viñera para Noia, ben vida fora. Ben vida fora. Eu creo que é algo do que a nós, polo menos, non se nos pode acusar. Este mesmo pleno aprobouse tamén a ordenanza do Plan Noia Concilia, que garante servizos de conciliación en todos os días non lectivos, non festivos ao longo do ano. Unha medida que, segundo din dende o goberno local, achega seguridade e estabilidade ás familias, con un modelo estable, planificado e centrado no benestar das crianzas. Con estes acordos, o goberno municipal asegura defender un modelo baseado na eficiencia, a redución de gastos e o reforzo dos servizos esenciais.